Hola, moi boa noite, moitísimas gracias, agradecemos moitísimo ao Ateneo e a oportunidade de estar aquí celebrando a Cunqueiro. Nós que somos amantísimos e creemos como Paco Rey de que realmente é un grande das letras galegas e un grande das letras universais. Bueno, eu me sinto un pouco intimidada ante unha xente tan importante das nosas letras e do noso ensino. Aí abaixo está o noso grande amigo Eulogio Ruibal e moitísimas gracias a Antón Corteiro pola súa amizade. Bueno, quería dicir de que eu a primeira vez que me acheguei a Cunqueiro era unha nena que aínda non sabía ler ben. E namoreime del porque na miña casa líase o Faro de Vigo, El Faro. Entón chegaba o Faro e eu collía aquel xornal tan inmenso que me parecía e poñíame na galería da miña casa, debruzada sobre el, e me poñía a ler así devagariño, aí, a ver, e vía a un señor que me parecía impoñente, inmenso, porque tiña así un aire moi de señor serio, non? Con unha foto que viñan con os artigos que tiña, e sempre os lía porque me encantaban. Eu non sei que entendía, pero a min encantábame. Ese foi o meu primeiro encontro con Cunqueiro. Logo despois, en Vigo, o vía, xa persoalmente, no faladoiro que tiña alí na praza de Compostela, e entón, bueno, pois me parecía algo increíble, non? Que de repente así eu na miña adolescencia máis feroz encontrarme con un literato andante, con unha persoa que escribía aquelas maravillas, pois así, alí nunha tertulia. E despois xa tiven a oportunidade como actriz de que celebramos tamén este ano os 25 anos de A noite vai como un río no Centro Dramático Galego, no que participamos e que tivemos, o sea, Cunqueiro foi mago e fundamental na nosa vida porque foi quen nos xuntou a Gustavo Pernas e a min no CDG, facendo esta obra de teatro, non? Entonces, sempre está moi perto do meu corazón e do noso corazón. Despois, ademais, fixen Ermelina da Ponte para a televisión, bueno, así algunhas cousas que outras. Eu vou ler así unha cousa que escribín daquela, cando o director nos dixo que si queríamos facer algún, pois eso, que definíramos un pouco o que entendíamos da personaxe e da obra, e que foi publicado no programa de A noite vai como un río. Eu o entender así a historia. Enguerellouse Inés na noite pecha dun río á procura do reflexo da súa imaxe. E para que isto fose posible, o mago Cunqueiro en toque de variña criou novas criaturas cuxa realidade fose o vaso que contivera o líquido sagrado que non pode verquer. Triloxía de mulleres, sacerdotisas da realidade, ventos rachados de guerra, morte, dor, que pasan sen mexer as augas, ventos rachados de amor carnal, que envolven a Inés sen a tocar. Agora vamos a ler uns poemas de si e non. El, ela. No limiar, dinos Cunqueiro. Eu nascín entre as zocas e os lóstregos na mitade da noite, 47 días despois do primeiro aeroplano. Aínda colgaban do aramio da anteguerra todas as intactas maravillas inauditas. Eu traguía os dous meus ollos no seu sitio e o meu corpo ezquerdo, con áxil xogo indeciso, nos Cóbados. Cando eu nascín, tan só a 12 cousas lles faltaba no nome preciso, e eu cheguei cun oco nas frontes e na man para atopar a indefinición das súas claridades navegantes. Todo o meu nascemento foi unha hora nova, na que houbo que pechar os dormitorios e abrir as chimeneas para acenar polas súas percebas de fume os panos ennoitados da cociña. Decatádevos? Ela. Sabían as cerdeiras o segredo dos seus ouvidos cheos do verde puro da acústica das fiestras, e os xardíns chamábanse polo nome das pombas que bebían auga nos seus xurdidores. Ela comenzaba a andar. En cada ollo nascéralle unha transmigración de avelaíñas, e ao marcharse deixaba vocais fortes no seu sitio. Ela tiña nome de pastor. El tiña os ollos afeitos a tronzar a hostilidade que deitan os reloxios e os faios, e as súas olladas ían dereitas a deslingar o sono das súas mesmas intimidades. El andaba a escuitar. As fiestras aínda non tiñan creado o segredo da cor do tempo, e ela non tiña tampouco fixamentes un beizo máis enriba do outro. Era o tempo de esquecer. Ela. Inaudita presencia, os peixes viñan crear o azul dos ollos no seu colo e as ameixas amadurecer o seu verde entre a palla indeclinábel dos seus cabelos. Ela andaba a faguer un ángulo agudo coas pontas dos seus mesmos pés. Cósmica crecente, o arco da vella era a aza fráxil das súas cantigas e en cada beizo sorríalle un son de pedra da Balán. Ela xa non cabía nunha tarxeta postal. El. Era tamén o tempo de medrar a herba e das sorrisas verosímis das infancias escondidas entre unha parede e unha velaíña. Todo tiña a dozura e a inexactitude do rosario da aurora e dormía no ar unha gracia derradeira de anoitecer de inverno. El adormecía sempre á mesma hora. Ela andaba xuntando a súa soedade ás cousas. Os recunchos chovían a súa escuridade arredor do seu van pensativo, e había un medo de mans abertas baixo os ollos afiados da medianoite. Ela andaba repinicando nos vidros coa súa fronte nascente. A rúa sospeitaba o paso daquel home asasinado na outra esquina, namentras o silencio inventaba unha pequena canción de amor. Ela cheiraba o mofo tremelucente dos espellos afondados nos lagos e era o tempo cabal da emigración das musarañas. Trasposto o seu ollar xurdía todo e os ventos orientaban ante ollos e vals. Afirmábase ao carón de cada esquina e de cada man. Había unha viveza de terras devecidas e todo tiña gracia e rei malenconía. El andaba a andar. Ela andaba á beira da súa fiestra, tan cursi, que tiña laranxas verdes e un habano con paxaros. Que vidro nasceu naquela goteira que toda noite soa a vals? Ela tiña unha alma en xel chea de pontas de dedos e no branco dos ollos levaba un horizonte de tangos de acordeón. Ela andaba a namorar. Ao longo da súa fronte dormían os cipreses. Ela andaba como a viva, esculcando iniciais e ollos renacentes. Naide agardaba aquel amencer na liña insuficiente dos cipreses. El estrenaba un corazón dilatado que causaba sorpresas dorosas. No meio do seu peito, os veleiros armaran unha rede tímida que tiña unha voz chea de lámparas e eclipses e un párpado tecido polos ventos. Ela seguía sendo universal e nidia. Unha gorxa chea de distancias era a frauta que encantaba os ecos esquecidos no fundo das correntes mariñas,. permutadas de cauces onde as illas mouras dos seus ollos. Ela estaba lonxe de todo, e todo estaba ao seu carón. Había brincos como meridianas resoltas, indecisións respondidas con roturas, fábulas como amables semblantes, tempestás como algas antigas, cadros como a platino, números como a sonos. Era o tempo do tempo e nadie había que fraver. Ela vestía os traxes curtos da primavera. Andaba con paso de ribeira ou torso xacente, deixando cair os brazos todo ao longo das súas mans máis imprevistas. Alumna deprendida do ar, a mañán levaba a súa cor igual que os vidros a levan a ela. Ela seguía andando a namorar. Era o tempo. Abonda con dicir que ela nascía en cada intre e nascía núa sempre, sempre morna. Abonda con dicir que eran as sombras e as antenas, que eran os paxaros e as violedas, que eran o abano e as pontas das estrelas. Abonda con dicir que eran ela e o seu tempo, in accidente limpo e sombra exacta, el cabía vivo en calquera sitio. Agora, do libro de Merlín e Familia imos a falar do herdeiro da China, que é un conto que di así. O herdeiro da China. O herdeiro da China, que é un rapaciño algo curto, queríase casar e seu pai, contra costume, deixoulle escoller muller. Amén de algo curto, tiña pouca saúde. Pintaba froles e paxaros, e todas as noites na súa cámara do pazo das cen veledas soñaba que alumiñaba mos redondos. Mandou o herdeiro que de todo o imperio lle mandasen os retratos pintados en longas bandas de seda das máis fermosas doncelas. E pasábase as mañáns e as seráns mirando pra eles, e ningún atopaba do seu sabor, e as noites seguía soñando que as súas mans pousábanse nun cestiño de pruma no que alguén tiña posto dous limóns redondos. Chegou un correo da máis lonxana de todas as provincias e traguía o señor príncipe herdeiro 70 retratos, e todas as retratadas eran rapazas que sorrían, inclinando timidamente as xentís cabeciñas. E desenrolando o volume en que viñan as rapazas retratadas, co seu nome e a súa condición estofada ao marxe, atopouse o príncipe diante da gracia dunha neniña que ergueu pra il o rostro. Abriu os verdes ollos e as súas pérfebas eran tan longas e mouras como os pelos do pincel con que se pinta a primeira letra do nome do dragón. Ambos miráronse longamente e a rapariga, voltando ao cougo da pintada seda, púxose colorada. Mandou o príncipe herdeiro fai agora 11 semanas que lla trouxeran e casou con ela. E as bodas alí fanse cunha linterna de papel pintado e están os noivos agardando a que se consuma a veliña, e cando a linterna se apaga, a boda é feita. Regalouna o herdeiro con dúas sombrillas, un colar de pérolas, un caracol de plata e dez uñas de ouro, e cando rematadas as reverencias quedáronse soios na cámara do pazo das cen veledas, o príncipe preguntoulle á esposa por que se puñera colorada na tela pintada. El é, dixo a recén casada, que eu son eses limóns redondos que as túas mans alumiaban na noite. E o príncipe, que xa engordou 4 libras cantonesas, Cambioulle o nome e a súa muller co consello dos mandaríns. E todos puxeron por escrito naquelas súas letras tan aliñadas que a señora princesa chámase o limón que sorrí na noite. Agora imos ler unha escena curtiña da dama que engañada polo demo, o demo elegante, a dama frol de pesegueiro. A escena desenrólase no patín das esposas, na casa do mandarín Tuzú. Hai un xardín de trampa, con rocas e bambús, e un laranxo enano con tres laranxas. Xa me tardaba quitarte as roupas de muller, quitarme estas roupas de muller. Ah, cáeche moi ben a camisa verde. Coidei que viñas en coros debaixo. Había por pasarme a tanto. Xa sabía que me tiña que mudar diante de ti. Un demo non é un home. Coida que eu son un demo namorado. Soño contigo. Soñades os demos. Ai, si cho digo. Non me cales nada. Mira, si soño soñamos sete veces cunha cousa, esta nunca se cumpre. Pero si pasamos de sete e chegamos a 12, entonces todo pasa como ao soñado. Eu son a casta esposa de Tufú. Unha fala ou un baile, eso non coroa a un marido. Si soño 12 veces que me meto na túa cama, caíche. Ai, pon unha vela acesa entre ti e o teu soño. E o que fai a xente educada? Connosco non renxe. Pois eu non che deixo sorguer no faldillín. Ai, os agarimos dun demo é como pasar entre ramas de cerdeira en frol. Aínda me has pedido un segundo repaso. Eu quero ser fidel a Tufú. Como soñe eu 12 veces non hai quen te libre. Non hai. Como non haber? Para iso tiña teu home que mercarlle ao vento a perdiz que fala. Merco eu. Non vale. Ten que ser o teu home, con cartos de seu. Amén de libralo dos cornos, é unha distracción moi grande que a perdiz é letrada. Pos a perdiz na cama e eu non poido entrar, que me denuncia berros, e eu aborrecido voume, e paso a outra casa, e alí póñome a soñar con outra. Pero perdo o parrafeo contigo. O meu parrafeo xa sabes en que acaba. Ai, matrimonial castidade, que caro me custas. Tamén podías apearte de tanta virtude, puñeta. Ai, quero mortificarme. O meu temperamento agradece as espiñas. Eu son moi brando pras dores e pra todo. Non durmo ben si se me enruga a sabán de embaixo. Son un delicado crisantemo de final do verán. Poderei poñerme na túa boca a agardar o orballo da mañá. Ai, que ben falas. Perfumarei con verbas de amor os teus desmaios. Non lle digas a Tufú que merque a perdiz. Déixame ser o teu galo cantonés. Ai, non, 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 non. Eu quero chegar a ser unha viúda meritísima. A faladora perdiz gardará o leito nupcial. Vaite, encantador, xa que non sabes ser continente, apártome de ti. Ai, ai. Onde eu atoparei o amor cortés que se contente con ver que choro? Vaise, tapándose a cara coa ponta do mantón. O demo vístese con roupas de muller. 100 pesos contantes costa perdiz do vento. Ou perdiz ou corno, sabe o tufú.